Tan pronto como soubo ler, a súa nai abriulle a arca de madeira e sacoulle as cartas. A súa nai, Manuela Bichona, nunca aprendera a ler, por iso un día foi á arca e sacoullas. Matan un inocente, escribiu na última carta que lle mandou a ela, e na que lle escribiu os fillos poñía: cando vos pregunten polo voso pai, non teñades vergonza, dicide que sodes fillos de Amando Iglesias, e todo o mundo vai vos respectar e vai vos querer. E así foi. Manuela enterrara os pais sendo unha nena tan cativa que a levaran no colo ata o cemiterio. Quedara orfa con 9 anos e agora viúva con 34. Chegaron cunha camioneta e leváronos. Nela ían todos co puño en alto, clamando vinganza, gritando que os mataban inocentes. Empezaron os berros dos pais, os choros das fillas, os desmayos das mulleres. Manuela non. Manuela Bichona saíu correndo detrás deles a berros de morte, chamándolles os gardas asasinos, pedíndolles que a matasen a ela tamén e os seus 2 fillos. Gritoulles de todo, gritoulles o que lle veu en gana. Berraba tanto que no medio do camiño os gardas prendérona e metérona no portal, pecharona dentro e 2 deles quedaron xunto á porta, un dun lado e outro do outro para que non saíra. E como estaría Manuela ese día? Como estaría? Que empurrou tanto a porta que a botou abaixo. Dos seus golpes a porta cedeu. Os 2 gardas caeron ao chan e ela saiu correndo detrás do seu home e non a colleron. Manuela logrou ver a Amando antes de que o fusilara. Viuno a él e viu as caixas de morto, todas postas en fila xunto ao paredón nunha ringleira de espanto. Caixas feitas de casqueiros agardando por eles, unha seguida da outra, e despois outra e outra máis. Entón ela marchou correndo á vila e foi chorando ata a funeraria para mercarlle o seu home un ataúde de piñeiro, porque non quería que o enterrasen naquelas caixas de casqueiros da ringleira. Non quería por nada do mundo, e por iso levoulle ela o ataúde, andando, en riba da cabeza, desde o centro de Pontevedra ata o lugar da execución. Cando chegou, xa o mataran, xa lle deran o tiro de graza. Amando recibiu 4 balazos no tórax e un no abdome, e logo meteron na fosa 13 do cemiterio de San Amaro. Tiña 74 anos cando enfermou. Manuela Bichona perdeu a memoria, pero nin con esas logrou esquecer o que pasou. Nunca. Sempre estaba co seu home a voltas, e unha tarde, cando tiña 77, díxolle a súa neta que ia deitarse, pero non foi para a cama. Saiu da casa, botou a andar, e durante días non se soubo nada dela. Ao cabo dunha semana atoparon o seu cadáver no río, moi preto de onde fusilaran a Amando. Fora onda el, pero como non vía ben, debeu caer na agua. Aquel día Manuela saíra da casa para facer de novo o camiño que fixera detrás da camioneta. O camiño que fixera co ataúde do seu home ás costas, sen saber que esta vez levaba ao lombo a súa propia morte. Porque a ela tamén a mataron eles. A ela tamén. Elas non sabían que a súa nai o tiña escondido debaixo do chan. Tiña a súa nai agochado nun subterráneo, nun oco que fixera na cociña. Carrexara as pedras de noite, ela soa, para facerlle o agocho. As fillas de Carmen eran as máis pequenas da casa e tiña medo de que falasen, mas nunca dixeron nada nos case 20 meses que o tivo ali escondido. Empezaron a velo cando chegaban da escola. Vían como perfecto corría agocharse tan cedo como se achegaban a casa e ficaban caladiñas. Os falanxistas buscaban o polo do sindicato. Eles querían que todos fosen parvos, que ninguén fose a estudar, que a xente non soubese ler.
pero perfecto aprendeu a ler sen ter que ir á escola e aínda se puxo a ensinar a ler e a escribir a outros mariñeiros da confraría do Grove. Por iso os fascistas lle tiñan tantas ganas. Primeiro foron e levaron preso o seu irmán Juan, que tiña 23 anos, 7 menos ca el. Levárono para obrigar aos pais a dicirlles onde estaba o maior. Juan primeiro estivo no cárcere de Pontevedra, despois en San Simón e de aí ao penal de Pamplona. Os primeiros días ían a señora Carmen e a nena Amparo velo a Pontevedra e cando foi do Lazareto de San Simón collían unha lanchiña para levarlle comida. Teñen feito noite no camiño, cunha cesta co pouco que había na casa, aínda que quedasen eles sen comer, porque se na casa se pasaba mal coa fame, no cárcere pasábase peor. Ao pouco colleron tamén a Perfecto. Fórano matando xa polo camiño, torturando. Oíron como golpeaban dentro do coche, con toda a rabia que tiñan, e que pagaron co fillo maior da señora Carmen. Sacaronlle as uñas das mans e dos pés, arrincáronlles as súas partes e puxéronllas na boca, queimárono, arrincáronlle tiras enteiras de pel e escacháronlle a cabeza. As súas irmáns maiores saíron buscalo, saíron mirar por onde o deixaran, mais non o atoparon. Preguntaron polos camiños, andaron quilómetros e quilómetros, ata que escoitaron que aparecera morto un home no monte de Vilagarcía, en Lobeira. Encontraron unha veciña de alá cando ían ao monte coller broza para o gando. Atopara o espido, meterao nun carro tapado coa broza e enterrarao no cemiterio de Cornazo. Nun anaco de terra que tiña ela, sen que ninguén soubese, xogándose a vida, sen importalle quen era. 10 anos máis tarde, a familia foi desenterrar os osos de Perfecto e a súa irmá Sabina deixounos nunha caixiña na súa casa ata o día seguinte que lle deron sepultura. E dixo que toda a noite estiveronlle triscándolle os osiños e nunca soubo se foi cousa dela ou se de verdade triscaban por culpa de que o seu irmán lle romperan a cabeza a cachos. Ramón colléranlle moita rabia polo que escribira na prensa. Ramón era periodista e traballaba no xornal socialista La Hora. Mentres estivo escapado, ia andando polo monte de San Cibrán ou de Lobeira. Cravaba unha bandeira en Meaño, como dicíndolles que andaba por ali, e cando os falanxistas chegaban, a bandeira xa estaba en Vilanova. Botaba a andar día e noite, e cando pensaban que estaba nun sitio porque viran a tricolor, el xa estaba noutro lado. Ían 4. Preguntáronlle ao señor Nicanor que onde era que estaba o fillo, e como lle dixo que non sabía, pegáronlle tal malleira que o deixaron inválido de por vida. Romperonlle os xeonllos e colleron sulfato con cal, que tiñan na casa un barril con sulfato para as viñas, deronlle a beber e case o matan. Logo colleron a señora Encarnación, a nai de Ramón, e diante do home tirado no chan coas pernas rotas, violaron aos 4 que foron.
Primeiro abusaron dela e despois colleron o sulfato e botáronllo por riba da cabeza. Deixárona cega. Peladiña e cega de por vida. Viñan coa cara tapada, encapuchados, así que non nos coñeceron, pero o señor Nicanor pareceulle saber. Decatouse de que un era cura porque lle quedou á vista o colariño dos cregos, pero por moi cura que fose, forzou a señora Encarnación, como a todos. Aínda que o máis gordo chegou despois cando soubo que o outro era o home da súa filla, un cuñado de Ramón, e o xenro de Nicanor Encarnación. A Nicanor xa lle pareceu aquel día, pero pensou que non podía ser, que se enganara. Así pasaron anos, ata que soubo de certo que si fora el. Cando Ramón soubo todo o que os falanxistas lle fixeron aos seus pais, quixose entregar. Debeulle dar medo que lle fixesen máis dano aos pais. Entregouse e matárono. Tiña 19 anos. Tivérono preso en Cambados, no pazo de Fefiñáns, e antes de matalo estiveron 3 días torturando. Ramón publicaba poemas e caricaturas naquel periódico enxeñoso e irreverente que criticaba a dereita máis aos curas, e como non lles gustaba o que escribira, antes de asasinalo, mutilaronlle as mans. Cada día cortabanlle un dedo, e cos que lle quedaban obrigabanlle a facer notiñas. O señor Nicanor e a señora Encarnación chegaba de cada día unha notiña escrita pola man mutilada do seu fillo. Por agora sigo vivo. E o día seguinte outra, e o outro outra máis. 3 días estiverono torturando, e o cuarto xa non chegou a nota. Ramón xa non estaba. Os pais de Ramón non souberon onde enterraran o seu fillo, pero no outono do 2009 foi a súa neta recoller os restos que a Asociación para a Recuperación de la Memoria Histórica exhumou daquel burato ao lado dunha oliveira. Cando foi que o levantaron, tiña inteiriños os zapatos, que os seus sobrinhos gardaron, e a fibela do cinto, e mesmo as balas. A que lle entrou por un lado e lle saiu por outro da cara, a da cabeza, a dos xeonllos e as das mans. Que aínda lle meteron balas no medio dos dedos que lle mutilaran, por se no inferno que querían mandalo, había forma de facer xornais. Fuxiu da casa o mesmo día do alzamento. Ela estaba preñada de 7 meses. As primeiras semanas, aquel falanxista sacabas a ela e a súa irmá Josefina da casa e levabas a empurróns polos campos de millo para ver se os facía sair. Obrigabas a berrar por eles mentras cravaba as varas na terra, convencido de que era aí onde se agochaban. Eles víano todo, todas as noites. Escoitaba chamar por el. Desde o alto da horta podían ver o camiño completo até o río. Cando viñeron prendelos non eran os falanxistas, eran os da Garda Civil. Había 2 meses que Consuelo parira o terceiro fillo. Andrés, o maior, xogaba con outros nenos diante da casa cando empezaron a subir os coches polo camiño estreito. Andrés ollou cara a macabra procesión de coches e asustouse. Todos os nenos botaran a correr.
Desbotou a pelota feita con trapos e medias rotas das mulleres e entrou na cociña. Cheiraba o pan de millo que se cocía no forno. As 3 mulleres ollaron cara a él. A avoa, a tía, a nai. Leváronos os 3. O seu pai, o seu tío Luís e a Juan o caseiro por telos agochado. Andrés, a última vez que os viu, foi na cela do concello. Levaron as mulleres. O seu pai non foi quen de dicirlle nada. O seu tío Luís sí. El era distinto. Colleu a Andrés no colo e faloulles aos seus 5 aniños como se xa soubese de seu que por moitos anos que pasasen non o ía esquecer nunca. Ves esa ventada aí con esas reixas pechadas? Pois mira, Andrés, nunca se prenda a ninguén. Nunca. Nin a un paxaro se lle debe ter preso. Sempre hai que deixar sitio para a liberdade. Na casa de Andrés había millo todo o ano, ata que o fascista dixo que había que matar de fame a toda a semente do seu pai, e foi porta por porta a falar cos donos das leiras. E sería o medo ou o mal sangue, pero xa ninguén lles quiso arrendar nada aos da casa da avoa Aquilina. Así que as mulleres intentaban gañar un xornal sachando para outros. Empezaron tamén a ir ao porto estivar o sal. E Andrés marchaba pro monte cun amigo do seu tío a carretar. Ía cos bois, labrar e botar gran, porque non gañaba cartos, pero polo menos era un día que comía. Os restos do pai de Andrés non puideron quitalos nunca, porque cando eran cinzas pedíanlles 25 pesetas para poder retiralas. E 25 pesetas eran moitas pesetas nunha casa con 6 nenos que quedaran sen sustento. Na casa da avoa Aquilina xa non cheiraba pan de millo. Morreu aquel falanxista que collera a nai preñada e a levara en empurróns polas leiras. O día que morreu, repetiu o paseiño polo millo no cada leito, e as mulleres da aldea puxéronse a golpear nas tarteiras festexando que ía lá. E as que estaban no campo uníronse a cacerolada golpeando no sacho, e Josefina pegoulle máis forte que a ninguén, polo seu irmán Luís, polo seu cuñado José, polo señor Juan que os tivera agochados. E levaron ao cuartel a declarar. Ela dixo que cada leito, que morte, que non sei de que festa me estades a falar, que eu andaba a limpar o sacho porque o campo estaba húmido e collera a terra, e non me gusta traballar co sacho cheo de terra. E repicaron as tarteiras e os sachos, e repicaron. E din os vellos que o día seguinte a súa tumba amenceu cuberta de sangue, do sangue derramado.